sei que se amaña, home, pero... Pero que, Pero que? Nada, disculpe. Como di? Que disculpe. Por? Por qué? Por nada, por nada. Din. Que me chama Din. En realidade chamome Santiago, pero todo o mundo me chama Din. Encantado. Igualmente. Mario. Super Mario! Daquela és relativamente rico. Pois sí, podría dicirse que sí. Polo tanto, relativamente fillo de puta. Cando voan en bandada pareceme fascinantes. Tan caóticamente armónicos. De aquí para lá. Vai unha merda de película. Que digo eu que se isto fose unha película vai a merda, non? Aí abaixo non pasa nada. E aquí arriba mira ti que marcha. Non estarás estreñido. Como? Para completar o cadro. E que queres que fagamos? Que nos botemos ao precipicio? Pois mire, non estaría mal. Acción!